Boas, comezamos o tema das plantas, que é o tema 3 do voso libro. Imos ver esta primeira clase un pouquiño a clasificación que facemos das plantas, estudar as máis sinxelas de todas, como son os musgos e os fentos, e falar un pouquiño tamén da función de nutrición en plantas. De acordo? Comezamos. Ben, recordade que xa clasificamos as plantas no tema anterior como todos aqueles organismos pluricelulares, con células de tipo eucariota vegetal, que ademais tiñan unha nutrición autótrofa, fabricaban o alimento por si mesmas, e en xeral teñen incapacidade de desplazarse. Esta pode ser unha definición do grupo das plantas. Vale? Temos unha enorme variedade de plantas, pero facemos unha clasificación simple en dous grandes grupos. Plantas que non teñen sementes e plantas que sí as teñen. Despois veremos con detalle que é unha semente, de acordo? Dentro das máis simples plantas sen sementes facemos a súa vez dous grupos. Os musgos, que son as plantas máis antigas evolutivamente, as máis sinxelas, que ademais de non ter sementes se caracterizan porque tampouco van a ter verdadeiros tecidos. Mentres que os fentos son plantas tamén sen sementes, pero nos que xa podemos distinguir verdadeiros tecidos, de acordo? Este sería un pouquiño un esquema de como é un musgo e como é un fento, vale? Os musgos, tamén chamados carrizas, no voso libro tamén os nomean como mofos, pero eu prefiro non utilizar mofos porque, se recordades, utilizamos mofos para un tipo de fungos. Entón, para que non leve a confusión, vamos a quedarnos cos musgos ou carrizas, vale? Son plantas sen tecidos conductores e, polo tanto, sempre van a ter pequeno tamaño porque necesitan transportar auga e nutrientes prácticamente célula a célula. Cada unha das células do seu corpo absorbe do medio auga e sales minerais, polo tanto, nunca poden acadar grandes tallas como lle pode pasar a outro tipo de plantas, de acordo? Como non teñen verdadeiros tecidos, non podemos falar de raíz, talo e follas nos musgos, pero chamámoslle rizoide a esas estruturas que suxeitan ao solo, ao musgo, chamámoslle caulidio, o que sería equivalente a un talo, e filoides, esas estruturas que nos semellan follas, de acordo? Vamos a ver que tamén moitas veces os musgos desenvolven unha estrutura que lle chamamos P e cápsula, donde van a fabricar esporas. Agora o veremos cando falemos da reproducción dos musgos, de acordo? Os fentos son plantas que xa van a ter verdadeiros tecidos conductores, de acordo? Por eso tamén poden acadar tallas bastante máis grandes que as dos musgos. Poden ter varios metros de altura, vale? Aquí sí que chamamos raíces, a esas estruturas que absorben auga e que suxeitan o fento ao solo. Chamámoslle rizoma ao talo, porque é un talo pouco convencional, no sentido de que é subterráneo, ten unha estrutura horizontal e subterráneo, está baixo terra, chamámoslle rizoma, e del sae cara á superficie as frondes, que serían o equivalente ás follas, de acordo? Pola parte de atrás, polo envés das frondes, a veces se observan uns abultamentos de cores laranxas ou marróns que se chaman soros, que van a ser tamén os lugares onde fabrican as esporas, os fentos, van a ter relación coa reproducción. Verémoslo despois, de acordo? Aquí tedes algunhas imaxes de algúns musgos coas súas cápsulas formadoras de esporas, como a veces tapizan superficies moi amplias. Estos xa serían fentos de aquí, dedes esos bultiños que se observan no envés das follas e que son acúmulos de esporas, de acordo? A clasificación das plantas sen sementes, de musgos e de fentos, tedelas no voso libro na páxina 56, tema 3, páxina 56, de acordo? Bueno, polo tanto, musgos e fentos teñen en común que as clasificamos como plantas sen sementes, sinxelas, máis primitivas evolutivamente, que lles gusta, nos dous casos, gustalles moito a humidade, vale? Viven en zonas húmidas e ademais van a ter un tipo de reproducción moi parecida, que agora vamos a falar dela, que é unha reproducción que chamamos alternante. Alterna unha fase sexual e unha fase asexual. Vale? E o que as diferencia a estos dous grupos é que os fentos xa contan con verdadeiros tecidos conductores, mentres que os musgos non. Polo tanto, os fentos en xeral van a ter bastante maior talla. Vale? Ben, imos agora entón a falar da reproducción destas plantas sen sementes, tanto das carrizas, que serían estas, ou musgos, como dos fentos. Nos dous casos falamos de reproducción alternante porque teñen unha fase sexual e unha asexual.
vale? Nós podemos observar no musgo, imos empezar por aquí o ciclo, por exemplo, nos musgos se observan esas estructuras que semellan raíces, que lle chamamos rizoides, cauloides e filoides. Esas estructuras verdes que observamos, pois van a ser o que chamamos o gametofito, é dicir, a planta que vai a xerar gametos ou células sexuais, unha masculina e unha feminina. A masculina e a feminina. Estas células sexuais se van a unir e a fecundar formando un cigoto. E desa célula, dese cigoto, sae un novo individuo que ten tamén unhas estructuras similares ao gametofito, pero do que el vai a salir un pé e unha cápsula. Unha cápsula é unha estructura donde se van a fabricar células sexuais denominadas esporas. Esta sería a fase que chamamos esporofito, que fabrica as esporas. Vale? Por lo tanto, temos unha reproducción asexual por esporas e unha reproducción sexual por gametos ou células sexuais. De acordo? Ao fento vai pasar algo parecido. Temos un esporofito, que é a parte do fento que vemos prácticamente sempre, porque é moito máis grande. Nese esporofito, no en vez da fronde, hai esos soros que conteñen esporanxios, que son os lugares onde se fabrican as esporas. Cando esas esporas saen e se dispersan, caen ao chan, e dan lugar a un gametofito, que é unha fase moi diferente, moi pequena, unha plantuliña en forma como de corazón, bastante pequena, que fabrica gametos ou células sexuais masculinas e femininas, as cales se van a unir en medio acuoso, por eso necesitan auga, os fentos tamén, se unen en medio acuoso, xeran unha célula denominada cigoto que empeza a dividirse para dar lugar a un novo esporofito. Por lo tanto, fase de produción de esporas e fase de produción de gametos. Ten as dúas, de acordo? Este tipo de reproducción aparece en vos explicada no libro na páxina 49. De acordo? Moi ben. O resto das plantas, que non son musgos nin fentos, dicimos que son plantas con sementes. Logo imos clasificalas en estos dous grandes grupos, pero agora imos estudar en detalle as partes desa planta, os diferentes tecidos desas plantas con sementes, e vamos tamén a estudar as súas funcións, a función de nutrición, a de relación e a de reproducción. De acordo? Ben, en unha planta, digamos, superior, unha planta xa complexa, como son estas que vedes aquí, diferenciamos como tres partes, vale? A raíz, que é a zona da planta que suxeita o solo a planta e que sirve tamén para absorber auga e sales minerais, unha estrutura ramificada que normalmente ten multitude de pelos, que son as zonas predominantes de absorción, e que nas puntitas ten unha estrutura protectora chamada cofia. Como a raíz crece en profundidade, introducíndose na terra, pois ten que protexer ese tecido en crecemento, vale? A forma das raíces é moi variable, dependendo pois das necesidades da planta, de onde viva, etc. Pero sempre ten estas dúas funcións, a de suxeitar a planta ao solo e a de absorber auga e sales minerais. Nalgúnas ocasións, a raíz se modifica e ten outras funcións, como pode ser acumular sustancias de reserva, como pasa, por exemplo, na cenoria, vale? Outra parte importante da planta é o talo, sae da raíz e sube nunha estrutura aérea, que ten como función principal manter toda a estructura da planta erguida, vale? Dela van a sair polas e follas e teñense que manter erguidas e orientadas cara a luz. Esta é unha función importante do talo, vale? Por outro lado, o talo vai a ter tamén tecidos en crecemento, que se chaman xemas. Temos o ápice ou a punta do talo que crece hacia arriba, chamase xema terminal, e temos as xemas axilares que provocan crecementos das polas, crecementos na horizontal. As zonas de onde saen estas xemas axilares chamanse normalmente nós, e entre un nó e outro temos unha zona chamada entrenó, vale? Ben, pois as principais funcións do talo van a ser suxeitar a planta, mantela erguida e mantela orientada á luz. E logo poden ter outras funcións, digamos, secundarias, como pode ser, a veces tamén se engrosan para acumular sustancias de reserva, a veces incluso son de cor verde e poden facer a fotosíntese, e obviamente tamén son o lugar de conducción ou de paso dos fluidos que circulan dun lado a outro na planta. De acordo? E por último teríamos as follas que son estructuras que se suxeitan a ramas ou a talo a través dun peciolo, o resto da folla chamámoslle limbo. Este limbo ten unha zona
normalmente máis brillante que se chama face, que mira hacia a luz, e unha zona que se esconde da luz, é dicir, que está en sombra, que o envés, vale? O borde pode ser moi variable, pode ser puntiagudo, lobulado, liso, etc. O contorno, vale? E logo, con frecuencia vamos a observar unha especie de nervios, que son unha especie de liñas que percorren o limbo e que son realmente os vasos conductores que transportan sustancias. De acordo? Bueno, pois a folla vai a ser o principal órgano fotosintético. Vai a conter o pigmento clorofila que capta a luz e na folla se vai a realizar todas as reaccións que van a dar lugar á fabricación de materia orgánica, a fotosíntese, que é a forma de nutrición autótrofa que teñen as plantas. De acordo? Agora vamos a ver, vamos a falar un pouquiño da nutrición. Que necesitamos para que a planta cumpla coa súa función de nutrición? Como a súa nutrición é autótrofa por fotosíntese, vai a fabricar ela o seu propio alimento, a súa propia materia orgánica. Pero como fai? Ben, pois vai a necesitar absorber a través das raíces auga e sales minerais. Estas sustancias teñen que circular ata as follas, porque vai a ser nas follas onde se capte a luz e se faga a fotosíntese. Polo tanto, a auga e as sales minerais deben circular a través duns vasos conductores que se chaman xilema. Ese zume, ese líquido de auga e sales minerais que vai cara ás follas chamámolo zume bruto, e cando chega ás follas, nas follas, ademais desa auga e sales minerais, necesitamos absorber un gas que é o gas dióxido de carbono. O gas dióxido de carbono entra a través duns pequenos buracos que temos no envés das follas que se chaman estomas. Vale? Por outro lado, no propio limbo da folla tamén a clorofila está captando a luz. Polo tanto, necesitamos auga e sales minerais que chegan a través da absorción das raíces hacia arriba, necesitamos o gas CO2 que entra polos estomas das follas e necesitamos captar a luz. Con isto, nos cloroplastos de cada unha das células vexetais desa folla se fabrica un pequeno azúcar, vale? Un hidrato de carbono, un azúcar, unha glicosa. Este vai a ser o nutriente que vai a proporcionar enerxía a todas as células, de acordo? Ben, as follas fabrican este azúcar, vale? Pero este azúcar necesita viaxar a todas as partes da planta. Hai partes que non fan a fotosíntese, pero tamén necesitan que lle chegue alimento. Polo tanto, este zume que leva glicosa, este zume cos nutrientes recén elaborados, chamámoslle savia elaborada, e vai o zume elaborado, e vai a circular por outros conductos diferentes que se chaman floema, e vai a repartirse por todas as partes da planta, vale? Ben, como resultado da fotosíntese que ten lugar na folla, se expulsa unha sustancia de desfeito que non necesita a planta, que é o oxígeno, vale? Pero parte deste oxígeno se vai a usar tamén noutro proceso que ten lugar nas células, pero noutro orgánulo diferente que era a mitocondria, que se chama respiración celular. A respiración celular consiste en aproveitar esos azúcares que se acaban de fabricar para combinalos co oxígeno e nese proceso obter enerxía para todas as funcións desa planta. Como subproducto tamén se vai a liberar CO2 que se ten que expulsar ao exterior. De acordo? Isto sería o que acontece dentro destos orgánulos que acabamos de ver. Nos cloroplastos se fai a fotosíntese. Ten que entrar CO2 e auga, ten que entrar tamén enerxía en forma de luz, e se fabrica unha pequena molécula orgánica, un pequeno azúcar, e se libera oxígeno como desfeito. De acordo? En outros orgánulos, que son as mitocondrias, se realiza a respiración celular. Para eso teñen que chegar eses azúcares que se acaban de sintetizar e tamén oxígeno, se combinan nese proceso de respiración celular, obténdose enerxía e liberándose, neste caso, CO2 como desfeito. De acordo? Moi ben. Ata aquí a lección de hoxe. En seguintes leccións veremos a función de relación e a de reproducción destas plantas con semente. Un saúdo aos que estades en casa. Calquera dúbida preguntádeme a través da aula virtual. Coidadevos.